Ben, e como vos comentaba, finalmente vai intervir Lucía Fraga Lago, coordina a área de formación de CENMAR dende 2002 e supervisa a actividade do Centro de Formación Auxiola desde 2004. Coordina a actividade do CENMAR en proxectos para a mellora da calidade de vida nos sectores marítimos a través da formación, promovendo as capacidades azuis e a cultura oceánica e a divulgación das ciencias do mar. Participou no deseño do encargo de Capacitames e está designada como responsable de seguimento e xestión desta encomenda por parte do CEMA. Lucía, cando queiras. Gracias. Bueno, pois eu vou contar a última pata de Apromex, que é unha pata, digamos, que ten unhas características un pouco diferentes e que fixo que se fixera un encargo un pouco diferenciado, pero que traballa conxuntamente co resto do equipo. A idea de Capacitamex dentro de Apromex é precisamente incidir aínda máis nesta conexión entre o proxecto Apromex e toda a investigación que se está a desenvolver, esas ferramentas que se están a desenvolver para o sector de producción do mexilón, a Administración, a Xunta de Galicia, a través que é encargada da xestión da acuicultura, a Dirección Xeral de Acuicultura, e os produtores de mexilón. A idea é poder facilitar ese diálogo, por unha banda, para que estas ferramentas que se están a prover para o sector sexan realmente axeitadas ás necesidades que se están a detectar, e por outra, para que o propio sector seña consciente das ferramentas que ten e as utilice. Entón, a idea é que sexa un diálogo a todas as partes. E que plantexamos para promover este diálogo? Bueno, este é un encargo que ten 2 anos de duración, empezou un pouquiño despois dos inicios da Apromex, coa idea de poder comenzar, unha vez houvese os primeiros resultados, comenzar a melloralos e a transmitilos. O cual consta como de 4 actividades. Por unha banda, hai un programa de reunións bilaterais coas asociacións de produtores de mexilón para contarlles que nos gustaría trasladar todos estes resultados aos seus asociados e xa comenzar a traballar conxuntamente con eles para facer esa comunicación, de tal maneira que se adapte ás súas canles de comunicación. E, en paralelo, unha das cousas que facemos en conxunto é programar obradoiros para produtores de mexilón coa participación do personal de Apromex. De tal maneira que estes obradoiros funcionen como espacios de diálogos onde, por unha banda, os investigadores presentan os seus resultados, pero tamén poden debatilos e comentalos. Haberá tamén, porque as sesións estas son presenciais. As sesións van acompañadas con esa comunicación a todos os asociados, entón, aínda que non veñan todos, moitas veces sí que se envía a todos información que se transmite durante as sesións. Haberá próximamente, nos próximos meses, tamén unha sesión formativa para formadores de acuicultura. A idea é facer isto online para facilitar a posibilidade de asistencia, porque moitos destes formadores en acuicultura están facendo tamén outros traballos ou teñen outras actividades, e desenvolver guías e materiais de apoio para o emprego das ferramentas de Apromex e os resultados de Apromex, coa idea de que isto quede e poda seguir sendo empregado. Vou vos presentar algúns resultados porque nos empezamos con isto en decembro do ano pasado. Entón, as primeiras reunións bilaterais, en decembro foi unha comunicación a todas as asociacións de produtores presentando o programa de visitas e dando un contacto. E dende entón ata finais de maio, pois fixéronse cinco reunións bilaterais para organizar obradoiros, comezando coas asociacións que agrupaban un maior número de bateas, porque a idea era poder chegar a un número elevado nas primeiras accións. E isto, pois nos permitiu reunirnos con Amegrove, con Opmegas, o Comgal, a Mevilla, que representan un total de 900, perto de 1000 bateas entre as cinco. De febreiro a
a marzo, bueno, estas foron de febreiro a marzo, disculpade. En outubro, agora, comenzaremos unha nova fase de reunións xa para a campaña deste ano. Tivemos un momento de parada no medio no que se seguiron facendo as actividades menos visibles. Entre abril e xuño tivemos 5 obradoiros. Algúnas destas asociacións, bueno, son moi grandes e temos obradoiros en distintas localidades. Isto nos permitiu chegar a 115 produtores que participaron nas reunións. Temos aquí algunha fotografía dunha das reunións, pero os contidos sí que se están a difundir entre os produtores aos que podemos chegar a través desas asociacións, a través de vídeos curtos, a través de resultados, pequenas conclusións das xornadas, de tal maneira que podamos chegar pois a un pouco máis da xente que ven as xornadas. Sobre todo, que funcionou moi ben os grupos de WhatsApp. Non estamos directamente incluídos nos grupos de WhatsApp, pero sí trasladamos resultados que a propia asociación pode mandar aos seus grupos de WhatsApp cos seus asociados. E o vídeo curto é unha das comunicacións máis importantes coas que podemos chegar ata eles. Hai, digamos, un traballo de simplificación e traducción para poder chegar nunha linguaxe máis directa. Ben, aquí vedes un dos cartéis dun dos obradoiros. O tipo de contidos que se incluíron nestes primeiros obradoiros, e digo nestes primeiros porque hai cousas que se van modulando en función de que van aparecendo as ferramentas ou da importancia no momento de cara, pois estamos en campaña de captura de mexilla ou non. Se presentaron resultados das ferramentas para o análise e visualización de abundancia de larvas, con informes semanais e un visor web. Aquí son presentacións que iban ao cargo da Cimbio da Universidade de Vigo e da UTEMAR de Cetmar, da abundancia de mexilla en roca, como a que vimos agora de Edgardo Cima, análises de relación entre afloramento e abundancia larvaria, que estaba aí a cargo do Instituto de Investigacións Mariñas, do CSIC, e sempre, eso sí que está en todas as nosas xornadas, a aplicación Movtic para a declaración de captación de mexilla. Estaba aí a cargo do Cetmar. Porque un dos contidos máis importantes, digamos, o que ven sendo unha das mensaxes máis importantes que se están a trasladar nestas xornadas máis aló das ferramentas e do seu uso, é unha concienciación da importancia dos datos para unha correcta xestión e da corresponsabilidade no momento de ter datos fiables. Nesta ferramenta para Movtic para a declaración de captación de mexilla pode permitir ter uns datos moitísimo máis reais, digamos, ou detallados que nos poidan permitir unha mellor xestión do recurso. Cada ferramenta preséntase de forma detallada. Isto que quere dicir? Que pois podemos partir de presentar pois cuáles son os diferentes estadios das larvas, onde están os puntos de mostraxe, como son as gráficas e como se chegan a analizar. Son presentacións que duran 2 horas e media. Era imposible podervos presentar todas as ferramentas, que tampouco tiña sentido porque o interesante destas xornadas é que as presentan os investigadores que están a traballar nelas e que as poden presentar millor. Pero, como decía Carlos, dende aquí, con este QR, podedes chegar aos recursos que están nesa páxina, que algúns deles xa se presentaron aquí, e podedes, digamos, exploralas. A idea das xornadas é que para unha persoa que estea familiarizada coa produción, pero non forzosamente coa análise e a investigación científica, bueno, pois poda navegalas, utilizalas e aproveitalas. Que, bueno, que temos de todo no sector, porque temos xente moi ben formada tamén. Ben, e por último, isto parece unha tontería, pero é
é clave moitas veces, non só temos un momento de intercambio formal con presentacións, sino que sí que articulamos un momento informal de encontro cos produtores, a administración e os investigadores. Bueno, sí que é certo que moitas das intercambios de información, ás veces, bueno, pois, cousas que son realmente chave, pois, chegan neste intercambio final. A maioría dos asistentes que cobren a enquisa son poucos. Aproveito aquí para decir que lla cubrades ao Foro Acui, que todos queremos apoialo e tamén lles convén moi ben moito que digamos o que nos parece nas enquisas, pois os que a cubren normalmente están contentos. Entón, si nos dan os resultados moi bons, temos, bueno, pois dos 100 e pico, temos un 30 e tal % que a cubren. Na maioría dos casos se cúbrense as expectativas, o sea, isto era o que esperaban, isto aínda mellor do que esperaban, está ben, había moitos que dirían, isto vai ser tremendo, despois resulta que é accesible, e aí está esa mellora, pero, sobre todo, a inmensa maioría recomendaría aos seus colegas que viñeran ás xornadas, o cual, bueno, pois é interesante porque a nosa idea é poder chegar ao máximo que puidamos. Por último, vou presentar brevemente as actividades que nos quedan. Nos próximos meses organizaremos unha formación de actualización para formadores en acuicultura co obxectivo de que todas estas ferramentas se sigan empregando nas formacións e que non sexa un atranco a falta de coñecemento. Terá carácter modular, cada quen poderá... Isto é normalmente para facilitar a participación con diferentes sesións didácticas en formato digital bueno, é previsible entre novembro e xaneiro porque aínda non está datada. En cuanto ás guías de material de apoios, pois se crearán documentos e vídeos curtos. O vídeo curto, comentáramolo antes, é realmente unha canle de comunicación que está funcionando moi ben. Permite, ademais, distribuirse nas canles que están utilizando habitualmente e, bueno, a través de moitos vídeos curtos podes chegar a contar unha cousa máis longa para apoiar o uso dos resultados de Apromex e tamén se fará difusión nas sesións formativas entre os produtores de mexilón. E con isto, bueno, pois a nosa conclusión é que o compromiso desta pata de Apromex, de Capacitamex, é acompañar a aplicación do coñecemento que transferimos dende de Apromex e fortalecer a capacidade do sector para adaptarse aos desafíos actuais en materia de innovación. E o certo é que cando dicimos sector temos que entender que somos todos. As tres patas que dicíamos, os produtores, a administración e a investigación, somos todos sector e temos que traballar conxuntamente para poder chegar a esa adaptación. Isto, moitas gracias. Ben, antes de comenzar o turno de preguntas, Silvia, a ver se me corroboras, pero tanto o visor de situación larvaria como o visor de abundancia permiten facer descargas de datos. É dicir, en concreto, o visor de larvas permite facer unha descarga dos datos que conforman as gráficas. E comentaros a maiores que o visor de larvas actualízase cada semana en función das mostraxes realizadas e o visor de abundancia larvaria vais actualizando en función das saídas realizadas polo grupo de CENMAR e o grupo de recursos mariños do CIMA. Son ferramentas vivas e en continua evolución. E agora abrimos o turno de preguntas.